porque somos galegos, porque somos traballadores e traballadoras, por dignidade, para non permitir que nos rouben o que tanto nos costou acadar, o 27 de xaneiro todos a folga xeral. Se o 29 de setembro sobraban razóns, hoxe son moitas máis, por dignidade, na defensa dos intereses da clase traballadora galega e contra o favorecemento continuado da banca e o capital. Os recortes que están levando a cabo os gobernos, tanto autonómico como do Estado, de recortes de dereitos laborais e nos servizos públicos, intentan roubarnos o noso presente. Non deixes que te rouben o futuro. Todas as xeracións pasadas, os nosos pais, os nosos avós, os nosos bisavós, nos foron deixando sucesivamente unhas condicións de traballo mellores ás xeracións que vimos a posteriori. E nós podemos pasar a historia de ser a xeración que peor situación deixamos para os nosos fillos. Esta folga non solamente para as pensións, tamén é para pelexar en contra de que sigamos perdendo o emprego e siga sendo atacados os sectores estratégicos do noso país. Coa cega o 27 de xaneiro todos a folga xeral, porque nestes momentos sean unha cuestión de dignidade loitar polos nosos dereitos. Porque estamos, sin lugar a dúbidas, ante a agresión máis grande que está a recibir a clase traballadora dos últimos anos. Non nos queda máis remedio por dignidade, non nos queda máis remedio porque evidentemente temos que dar unha resposta contundente ao Goberno do Estado e tamén ao Goberno da Xunta a ir a folga o día 27. Temos que ir a folga xeral para defender o noso presente, o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas ante esta agresión tremenda contra os dereitos da clase traballadora. É aí que tamén a nosa loita contra as políticas da propia Xunta de Galicia. Non nos deixan producir e o noso paro é moitísimo máis grave ainda que no resto do país. Para loitar contra o sistema capitalista que conivencia co Goberno do Estado e o Goberno galego nos tratan de roubar os dereitos que conqueriron ao longo de moitos anos compañeros e compañeiras e que caeron incluso no seu camiño. Folga xeral nacional de toda a clase obreira galega, das persoas compañeiras desempregadas, das persoas inmigrantes que son parte da clase obreira galega, das empregadas de fogar como parte da clase obreira galega. Todos e todos ímonos encontrar na folga xeral. Diante do silencio informativo, diante da manipulación que se quere facer contra os traballadores galegos o 27 de xaneiro, todos coa figa a folga xeral. Para intentar evitar que algo que conquistamos durante un montón de anos e que estuvemos utilizando sea arrebatado por uns culpables, como pode ser a banca, que non ten nada que ver con os traballadores. Coa CIGA, creo que o 27 de xaneiro temos que demostrarlle ao Estado que outro modelo de sindicalismo é posible. Estamos legitimados para movilizar o país e frenar as reformas que o Goberno español, en consonancia co capitalismo e coa quiescencia do sindicalismo reformista, nos quere impoñer neste momento. As medidas que está aprobando o Goberno, as medidas tanto da reforma laboral como esta reforma que se propón das pensións, son demoledoras para os intereses da clase traballadora. Non nos queda máis remedio, como povo, pola dignidade que temos, pola esperanza que debemos de ter no futuro, en que hai necesidade de loitar, hai necesidade de enfrentarse a isto e ten que facelo esta organización e a clase traballadora deste povo. O 27 de xaneiro a folga. Eu